a Deputación de Lugo está a levar a cabo intensos labores de desinfección en todas as instalacións provinciais para blindalas contra o coronavirus. Tarefas que encargou a empresa pública Traxa, que conta con persoal cualificado na utilización de produtos químicos autorizados polo Ministerio de Sanidade. Un equipo interviu esta mesma semana nas dependencias do Servizo de Audiovisuais no Centro de Producción e no Centro de Formación de Audiovisuais, do mesmo xeito que o ven facendo nas catro residencias de maiores da deputación. Foi nestes centros onde a institución provincial comezou a adoptar estas medidas e extremar as precaucións para proteger as persoas maiores, o colectivo máis vulnerable da pandemia. Duas veces a semana procédese a limpeza interior e exterior dos edificios para cubrir todas as zonas e minimizar os riscos de contagio do COVID-19. Operativo que inclúe o reforzo do servizo de limpeza continuará polo menos durante o estado de alarma.